Todos aqueles que se achegaron esta fin de semana a Noia, e foron moitos, empapáronse do espírito medieval que posuíu a vila. Centos de postos artesáns, animación de rúa a cada paso, xogos infantís e os máis variados espectáculos fixeron desta 20ª edición un éxito rotundo. O convertir un pueblo medieval en algo, como vedes, engalanado, que realmente se sinte que somos un pueblo de moitísimos anos, que a súa historia, un montón de actividades, de teatros, e de que este ano queremos que con esta iniciativa que facemos de facer algo específico da nosa historia, como é hoxe a noite, con esa visita de antorchas, pois creo que nos vai a facer un poquinho máis nós. Noieses e visitantes caracterizáronse para a ocasión e metéronse no papel vivindo a feira por todo o alto. Eu é a primeira vez que veño a esta festa, non sabía que estaba tan ben, se chego a saber que estaba tan ben, viña máis veces, porque me encanta, a verdade. Pois moi completita, moi boa, moi ben, sí, está moi ben todo, participa moito a xente, todo ben. La verdad es que muy bien, no me lo esperaba porque allí en Alicante la fiesta medieval es como, bueno, pero aquí en Galicia pues hay mucha fiesta, mucho ambiente y la verdad es que tenéis que venir todos a Galicia, ¡hombre! Os nenos tiveron especial protagonismo cunha zona dedicada expresamente a eles, onde puideron participar en xogos medievais e mesmo enfrontarse aos máis temidos cabaleiros. E primeiro pasamos por este xogo que son las hachas y los pinchos que es para cruzar sin que te toquen. Y si pasas sin que te toque ninguno, ganas. Pero hai máis juegos que vamos a ir ahora. Precisamente os espectáculos dos torneos medievais foron algúns dos que contaron con máis espectadores, xunto coa exhibición de cetrería ou os desfiles de cabaleiros. Tamén se reservou un espazo para a mostra de oficios tradicionais, onde os asistentes tiveron ocasión de poñerse na pel dun oleiro ou asistir a unha demostración de traballo con vidro. Como ven, un programa moi completo que un ano máis consagra a de Noia como unha das feiras medievais máis consolidadas de toda Galicia.